Pois aquí está o noso pai, o noso patriarca, o noso maestro. Ele empezou alá polo 36 aproximadamente. No 39 fixo a primeira gaita con moitas dificultades e logo pois fomos vindo nós e fomos nos arrimando e ele foi nos inculcando isto e a nos tamén nos gustou. Pois aquí temos unha gaita despezada, unha gaita de buxo. Neste caso é pois, unha tonalidade en si bemol. Pois aquí o fol, pois, que as buxas, denominamos buxas, son as partes que van atadas ao fol. Aquí temos o ronco, que normalmente vai en 3 pezas, co seu pallón. Este é un pallón de fabricación nosa, denominado seipal, aunque o pallón tradicional de toda a vida pois é este, un pallón de cana. O ronco está composto por 3 pezas, bueno, contando o pallón serían 4. A primeira prima, a segunda prima e a copa. Pois aquí pegamos un salto á 4ª xeración, pasando pola 3ª. Esta é unha gaita que fixemos exclusivamente para ele. É a primeira gaita que fixemos en sol agudo, ou sea que é a gaita máis pequena xa máis construída aquí. Igual co ronco, pois temos a ronqueta, esta construída de 2 pezas, tamén co seu pallón, e a parte pois máis importante, bueno, importantes son todas porque isto ten que facer un todo cando está na gaita, pois sería o punteiro, o soprete, funda o xestillo co seu fleque, e aquí está o xogo de fleques que adornarán despois os bordós. Temos moita responsabilidade de facer unha cousa que é tan importante, porque estamos facendo un instrumento que para nós é o instrumento símbolo de Galicia, ¿no? A alma de Galicia musicalmente falando, ¿no? Ben falado. Os fillos das vaquiñas chámanse cuchos. Se estamos asustados é que nos puxeron Medo. Ves como sabes? Na páxina que ten na internet o Obradoiro Seivane poden ver vostedes refráns e cantigas populares da gaita e do gaiteiro. Se observamos a gaita comprendemos como nacen refráns que teñen a gaita como referente. Como tal, eu que non sei, collo unha gaita e poño a soplar e non saco máis que chíos insoportables. Daí nace o refrán, a gaita é pro gaiteiro e o tamboril pro tamborileiro. Quere decir que toda unha vida quere estudo e especialización. Outra observación é que a gaita é un instrumento de alegría, por iso cando sucede algo triste e xa irremediable exclamamos: agora campás por gaitas e cregos por danzantes. A terceira observación: o son da gaita é penetrante e escoítase moi lonxe, por iso se di: o demo para as facer cobre cunha manta e para as descubrir toca unha gaita. Así que temos que ter cuidado e non facer nada mal, porque todo se acaba sabendo. Abor.